Bueno, se volvemos a ter con nos a Telmo. Xa coñecedes todos, non foi falla moita presentación, que nos vai falar sobre a participación da Igrexa Católica no levantamento militar fascista e na guerra. Gracias. Bueno, gracias por oírme. O tema da Iglesia normalmente non é un tema que se trata así a cotío, ¿no? Como revisionismo está, a mí están chegando correos de vez en cando, e me dicían, no, o historiador non sei que está determinando que a Iglesia non entrou ao principio, a Iglesia entrou moito máis tarde, foi moi suave, suavizou as cousas e tal, ¿no? Entón, ante eso, cando Edi me dixo, oi, mira, podías dar outra charla ali e tal, e eu, bueno, vale, pensei, dixe, bueno, a Iglesia, o tema da Iglesia. Pero claro, poño a reunir uns bancos de datos a partir dos bastantes que teño na cabeza e digo, unha semana non é posible, hai que ser dúas semanas de dúas semanas. Entón, traigo aquí un libro que me acompaña. A mí sempre me acompañan libros porque non falo por unha opinión de que alguén me contou, a mí me parece. Hai documentos, falo sempre sobre documentos. E sempre agradezo moito estén presentes ou non estén presentes aquelas persoas que se dedican unha gran parte da súa vida buscando, escribindo para que os demais poidamos enriquecernos e transmitilo. É lamentable que este tipo de libros pois non se vende. Ese tipo de libros, o sistema tenos tan controlados que nunca poden estar nunha televisión, nin siquiera entendo, non sei, agora non miro, pero casi seguro que tampouco nun expositor dunha librería. Mas ben, están por ali, é igual que nos pide, entonces, pero eses libros son a fonte que nos temos precisamente para falar. Bien, dito isto, vou necesitar de alguén que se senta aí e pase as fotografías. Eu teño aí fotografías deste libro, Herejes ou Cruzados, que é un tesouro do historiador vigués especialista en temas de Iglesia. Este libro está sobre a Iglesia en Galicia. José Ramón Rodríguez Lago. Este home fixo a súa tesis sobre un tema sobre os seminarios. Este home foi o que nos fixo o traballo para a Cruz do Castro, ¿no? O informe pericial da Cruz do Castro fixo este home, José Ramón Rodríguez Lago. Estas fotos que hai aquí hai fotos deste libro, ademais de estar tamén a portada, e de dous máis. O outro é la Iglesia de Franco, que con ser un libro que trata da Iglesia, pero non chega a ter un contido como ten este, tan directo e minucioso, non? Claro, aquele é xenérico de toda España. Este de Galicia, pero trae cousas que vos vou dar a ler, porque eu non podo ler, dúas cousas, polo menos, non? Onde vades a comprobar o odio tremendo que a Iglesia, polo menos unha parte da Iglesia, a Iglesia do poder, porque na Iglesia había curas tamén decentes, non? E tamén hubo obispos como Vidal y Barraquer, arzobispo de Tarragona, e o obispo do País Vasco, Mujica, que morreron no exilio. Aparte de outros curas que morreron todo o exilio, e toda unha cantidad deles que morreron asesinados por outros curas. Entonces, hai outra carátula, outro libro, que é Hitler, el Papa de Hitler. Este, aínda que para a semana que ven vai ser cando vou falar a segunda parte, pero poño xa na primeira con unha idea, con un motivo, de que teño xa os papas todos en orden, non? Porque Pío XII colleu o mandato no ano 39 e morreu no 58. E que Pío XII xa
xa fora nuncio en Berlín, era amigo de Hitler. E cando foi que morreu, xa despois de morto, cando intentaron beatificalo, pois os xudeus fixeron, levantáronse, puxeron de patas para arriba. E claro, entonces este John Cromwell, un historiador inglés católico, para defendelo, para buscar apoio, pois empezou, decidiuse a escribir un libro en apoio. Pero entonces el dice, é tremendo o disgusto, algo así, ¿no?, que se leva cando un pensa unha cousa e despois se topa cunha realidade. Aínda que non o deixaron entrar no Vaticano, o que topou xa foi, vamos, negativo. Entonces o paisano dice, como a historia hai que relatala como é, eu sou un historiador, aí escribeu o libro. Pío XII, el Papa de Hitler. Entonces tamén está nunha fotografía tamén xa cando é moi bello, porque tamén esa é unha historia xa para a semana que ven. Ben, entonces empezo. É sabido de todos que o día 20 de xullo de 1936, un luns, en Vigo, foi leuse o bando de guerra. E o día, a partir de aí, os primeiros mortos, a xente que fuxiu, empezaron a buscar Guardia Civil e falangistas, e Manuel del Río, veciño daqui do Casco Vello, lindando na Rúa Hortas, ¿no?, lindando co Castelo de San Sebastián, comunista, tranviario, tranviario, sí, sindicalista. Este home no 34 estuvera en Rusia, ele máis a súa dona, non? E logo este home foi un dos que fuxiu despois polo monte, e toparon, dali a uns días, localizaron un chivatazo aí en Espereiras, arriba de Redondela, Paso de Borrell. Pois, fixarvos ben que o día 3 de agosto xa lle fixeron un consello de guerra e condenaron a morte. No ese consello de guerra fixeron no cuarto de bandeiras do cuartel que lle quedaba casi ao lado da casa. Este home entrou en capilla a noite do 5 po 6, ou sea, a madrugada do 6. Foi asesinado o día 6, no Castro. Obvio, unha chea de cousas delos, porque eu que quero ir é sobre os curas, ainda que despois, en fin, cando eu quero falar aproximadamente media hora, porque despois o que quero é compartir con vos unha serie de cousas que tamén teño moito que aprender, seguramente vos, algúns de vos, ou algunhas, queredes cousas que aportar. Entonces este paisano dice que ás 2 da mañán do día que estaba en capilla, da madrugada do 6, entraronlle na celda os militares que o condenaron, un amanuense que viña de Coruña por estas gestións burocráticas para darlle formalidade ao chollo, e viña tamén, pois, o prior dos salesianos. E deronlle 2 horas para que se puxera ben con Dios. Non se sabe se se puxo ou non, pero isto que eu estou relatando pódese ler no libro 100 nomes en torno a unha guerra civil de Xoán Carlos Abad Gallego. Aí é onde está a causa completa, dá moito que ler. Esta causa resumida, que resumira eu, leuse no ano 2010, sí, creo que digo ben, cando intentamos, fixemos, o que pasa que non podemos poñer a placa, señalar o Marco, a antigua cárcel, como lugar de memoria. A bisneta de Del Río leu aí a causa do seu bisavó, resumida, porque é moi longa, non? Ben, señalo, o prior dos salesianos non era un irmán levo, era a persoa de máis categoría, era un cura con conocimentos. Este paisano estábase prestando a cometer un asesinato, un crimen contra a humanidade, pero eles non importaba, estaban preparados para iso. Por iso que a Iglesia non empezou máis tarde, empezou xa, porque non é xa, é que viña de atrás, viña desde o ano 31, cando se declara a República, e cando o 9 de diciembre do 31 hai unha Constitución. Non asumiron, algún sí, claro, pero
gran maioría deles, a estrutura de poder da Iglesia non o admitiu. Entre eles, Pío XI, que estaba xa no final da súa vida, defendeu un pouco os curas vascos, pero deixouse un pouco ir. E logo Pío XII foi o que, xa terminando a guerra, pero durante ese tempo, ele xa era secretario de Estado, tiña un gran poder no Vaticano. Ben, o sea que aí temos un refleto. O día 6 de outubro do 36, asesinan a meu pai, a meu tío e a máis a dous amigos que eran os directivos da sociedade da Lida Alcaba. En ese caso, cando os prenderon, estuveron poucos días presos, non fun capaz de saber cantos días, fixen todas as xestións por institucións penitenciarias, pero iso non fun capaz de terlo. Entonces, cando os detuveron, o meu tío Higinio, que era o máis vello dos irmáns, foi a falar co general Cuervo, que era o jefe de... Cuervo xa era un home retirado, pero despois integrouse, ou integraron, non? El jefe de prisións. O que lle contestou Cuervo, dice, non hai ningún problema, un certificado do cura de boa conduta e sale.